Escola da Banda de Música das Pontes, que, bueno, queremos facer este concepto unha especie de homenaxe ás víctimas do COVID, que a ver que parece ser que cousa, bueno, pues están actuando de unha maneira, ou está indo cada vez mellor, bueno, pues, a pesar de que queremos o concepto de ellos que, bueno, por desgracia de alguna víctima, pensamos que é un momento indicado para facelo, e a mellor forma de facelo é como estaba en marcas de Pergolesi, que, bueno, se música, bueno, orientada ao culto. Vamos a escoitar, bueno, pides a escoitar, eu os escoitei, 12, vale, rolamos que entendo que o número non aplaudades. Vale, non tedes por que contaros, non tedes por que pensando 1, 2, e despois dar conta que Álvaro Sanz cantou cando ao final de todo escoitedes un gran amén. Vale, moitas gracias a todos e benvidos.